As persoas cústanos a facernos aos cambios, mesmo cando esos cambios son bons para as nosas vidas. A inercia, as rutinas, o sempre foi así. A veces paralízannos e non nos deixan ver todo o bo que hai en nós, todo o potencial que temos e até onde podemos chegar. Pero cada vez somos máis persoas as que lle perdemos o medo ao cambio. O que nos dá medo, de feito, é que todo siga igual. Temos medo á resignación e ao conformismo, a acostumbrarnos a ser precarias, a ter que emigrar, a uns servicios públicos baixo mínimos e a uns dereitos sociais de saldo. Acostumarnos a un caso de corrupción e a outro e que non pase nada. A que sexa legal a Fundación Franco e ilegal unha papeleta para expresar a opinión do pobo. A que o que nós decidimos aquí o impidan en Madrid. E acostumarnos a que nos sobren días do mes e a que nos falte salario. Temos medo que caia no esquecemento que os millóns de euros públicos que entregaron a banca gratuitamente eran dela, del, teus e meus. Temos medo a que nada se mova, a ver pasar a historia diante de nós como espectadoras, a seguir sendo súbditas, a non aproveitar as oportunidades. Temos medo a non poder decidir sobre as nosas vidas e a ficar caladas diante dun marco legal injusto. O medo inmoviliza, e sábeno. Tócanos protagonizar a nosa propia historia, a que escollamos, non a que nos impoñan. É tempo de soñar, de pensar, de definir xuntos e xuntas un país novo. Eles teñen medo de que nós non teñamos medo.